xa no pleno pasado habíamos advertido de que a situación económica para nada era como indicaban os informes de intervención municipal que vostedes presentan. Decíamos que había maquillaxe fiscal e seguimos dicindo, e non o inventamos. Agora encontrámonos este mes con un remanente de 4.686.242,14 euros. O mes pasado eran 7 millóns e al principio de ano supostamente eran 10 millóns. Moi ben, pois olvidouselle de contemplar en este cálculo de remanente o neto que quere decir de descontar todas aquelas operacións de crédito que levan traídos desde o 23, promesas electorais incluídas, e que non executaron nin autorizaron o gasto todavía. Eu vou ler un relato. O relato completo destas obras que vostedes anunciaron, tedes aprobada a RC, a retención da partida necesaria para licitar esas operacións e non fixeron nada. E compútano como remanente, por certo. Renovación do campo de fútbol de Pontellas, 568.000 euros. Renovación do campo de fútbol de Ouramal, 601.000 euros. Urbanización Praza Sol, 865.000 euros. Da humanización da rúa Parque Infantil, por certo, quedan 40.000 euros pendientes de autorización, pois non entendemos que se tallan 30.000 ahora para estas obras de mellora que supostamente presenta Estefanía Grandal, arquitecta do proxecto. E diferentes saneamentos como o da Graña, o do cual descontaron 250.000 euros, que quedan 510.000, saneamento de Budiño, 185.000, saneamento da Belenda, Figueiras, 125.000, saneamento do Cerquido, 82.000, saneamento de Benunes, 556.000, saneamento de Sobral e Iriz, 355.000, saneamento de Penedo Toxal, o cual lle descontaron tamén 250.000 euros, 273.000, saneamento Rego da Lama, 85.000, conexión de rede de saneamento de Torneiros, que está en execución, é certo, pero está sin autorización de gasto, 144.000, saneamento 6 o Arrotea Pontellas, 199.000, e despois a liña de axuda para bombeos individuais, 90.000 pendentes. Por tanto, o remanente que vostedes dicen, se lle descontamos isto, non nos queda casi nada. É dicir, non nos dan as contas. Non nos dan as contas. Vostede preguntaba a motoría onde están. Pois este é o desglose de obras que vostede truxo aquí ao pleno a aprobar e que ainda non executou nin está en fase de gasto e que computa como remanente. E é grave cando traen operacións como no mes de febreiro para Torneiros, onde se necesitan 9 millóns de euros de remanente se falla un informe de intervención e agora resulta que non temos nin para pipas. Por tanto, non vamos a votar a favor. E despois nos vamos ás obras. Usted, en canto a liña de axudas, por exemplo, para bombeos individuais, quedan 90.000 euros pendientes sin adjudicar, porque non se van a dar máis, porque está fracasando esa línea de axudas. Está fracasando. Quedan 90.000 euros pendentes. Por que non anula parte desta axuda para bombeos individuais e paga estas obras, parte destas obras que trae a pleno? Sería o lóxico. O máis fácil é tirar de remanente hasta que se agote, que xa está agotado casi. Entre as obligacións do Concello de Vigo e estas obras que están comprometidas por vostede, anunciadas en prensa e sin executar, e que os computa despois como aforros, como se tuvera en caixa, unha de dúas, ou vostede empeza a anular obras, ou senón o remanente non é real. E vostede non quere vir aquí a anular obras, evidentemente, porque non quere quedar mal. Por tanto, as contas non dan. Entonces, con nos non vai a contar con esta pantomima, é unha pantomima, así de claro. E esta obra que vostede plantea na zona Gulpilleira, evidentemente, é moi necesaria, e nos estaremos de acordo e votaríamos a favor, sempre e cando truxera neste punto orden do día unha cuestión adicional que reclamarlle ao Estado esta cantidad, cousa que non truxe o punto orden do día. Nos estaríamos a favor de reclamarlle ao Estado central que pague esta cantidade.